O Chantada B gañou por un contundente 3-0 ao Portomarín nun gran partido dos de Juan no Sangoñedo. Os chantadinos tomaron o mando dende o principio do encontro e tan só a boa actuación do porteiro visitante evitou que o resultado fose máis abultado. Foi un bo partido pola nosa parte, seguramente dos mellores da tempada. Saímos moi serios dende o primeiro minuto, xa tomando a iniciativa do xogo. Co paso dos minutos pois comezaron a chegar as primeiras ocasións, neste caso en dous disparos de Tara, que salvou moi ben o meta rival. Bueno, pois mediado o primeiro período, nunha acción de córner, un rexeite que o Pablito, que cun bo tiro cruzado fixo 1-0. Ainda tivemos un par de ocasións máis antes do descanso para ampliar a vantaxe, pero non conseguimos e fomos con 1-0 ao descanso. E despois na segunda metade, pois eles intentaron apretar un poquinho máis, aínda que creo que estivemos ben a nivel defensivo e non lles concedemos ocasións de gol. A falta dun cuarto de hora, pois puxemos un poquinho de ventaxa co segundo gol, neste caso de Tara, e xa no tempo de engadido, no tempo de desconto, Amis pois redondearía o resultado. O Chantada B ocupa a novena praza na táboa con 27 puntos. Está nunha zona intermedia algo afastado dos postos perigosos, pero Juan recoñece que non o suficiente para estar tranquilos. Foi unha vitoria importante porque, como sabemos, estamos aí na zona media baixa da táboa e os equipos de abaixo, como xa era previsible, xa viñamos anunciando, pois están empezando a sumar de 3 en 3, como pasa sempre nas segundas voltas, que o ritmo de puntuación é maior, co cal foron moi importantes estes 3 puntos para manternos aí nesa zona, pero bueno, seguimos igual que hai unha semana, é dicir, zona media baixa, sin necesidade imperiosa de puntuar, pero sempre vigilando os últimos postos. O próximo partido levará os ata Castroverde. O equipo cheirego está un posto por riba do filial da SD, polo que a vitoria faría o subir na táboa ao menos un posto. Ademais, os chantadinos precisan mellorar os resultados fora da casa. Na primeira volta foi un partido moi tolo, que empatamos a 4 goles contra eles. Bueno, a priori vai ser un partido moi complicado, pois é nun campo moi grande, no que sempre nos costou. De feito, a tempada pasada ali perdemos. Pero bueno, espero que o equipo consiga manter a liña de xogos dos 3 últimos partidos. É certo que nas 4 últimas saídas non conseguimos puntuar e creo que é preciso romper esa dinámica, pois dos 10 encontros que nos quedan 6 son fora, co cal sería importante pois recuperar a efectividade a domicilio que tivemos a principio de tempada e empezar a sumar.